A falta de persoal na Policía Local de Cambados leva o Concello a buscar fórmulas para evitar que queden quendas sen cubrir, como xa ten pasado nos últimos meses. O Goberno local agarda pechar coa Garda Civil un acordo que permita que os axentes da Benemérita cubran as ausencias da Policía Local. Trataríase, explica o alcalde, dun apoio mutuo. Para que se podan complementar os servicios que deixen vacíos os outros. Tamén no cuartel da Garda Civil hai baixas de axentes, entón tamén en algunha ocasión a Policía Local terá que colaborar en asuntos que non sean estrictamente da súa competencia, non? Como falamos, por exemplo, de un accidente de tráfico fora do casco urbano, pois a Policía Local colaborará coa Garda Civil, ou ao revés, que sexa un accidente de tráfico en casco urbano onde lle corresponde á Policía Local, pois se non hai Policía Local que sea a Garda Civil a que interveña. A Policía Local ten nestes momentos 4 axentes na Academia Galega de Seguridade debido a un proceso de funcionarización. Hai tamén reducións de xornada e baixas puntuais, unha situación que leva a que queden quendas baleiras. Temos agora mesmo 4 axentes da Policía Local que están de novo na Academia por un proceso de funcionarización, eran interinos e agora ao funcionalizar teñen que pasar pola Academia, por lo tanto temos 4 efectivos menos, sumados tamén a unha reducción de xornada de outro axente e algunha baixa que hai de vez en cando, pois fai que sexa difícil completar os cuadrantes. Entón estamos priorizando ter policía todas as mañás e hai algunha tarde que quedamos sen turno. Na práctica, esta colaboración entre a Policía Local e a Garda Civil xa está funcionando, que se busca agora é plasmalo nun documento que recolle ese acordo que se podería prolongar ata outubro. Polo tanto, tamén afectará o dispositivo da Festa do Albariño, un evento que, por certo, verá reforzado varios aspectos, como, por exemplo, máis cámaras de vixilancia. Este aumento da videovigilancia, que é onde sí que hai un reforzo importante, pois principalmente o que ten é efectos disuasorios, e se realmente fora necesario ter que recurrir ás cámaras para esclarecer algún feito, pois tamén sería necesario, pero o principal efecto é disuasorio, non? Saber que tanto as persoas que veñen a disfrutar que se sentan seguras, como aquel que ven con ánimo de facer dano, que sepa que está vixiado. Tamén se contempla a creación dun punto morado de prevención de agresións machistas e o incremento dos controis de alcohol e drogas durante o Albariño.